O de Sanxenxo visitou por primeira vez da súa historia o campo da Malata, mal momento para tentar sair do fondo da táboa, tendo en fronte o Racing máis inspirado da temporada, que non ofreceu un gran partido, pero foi solvente. Pumar, lateral reconvertido a interior habilidoso, adiantou os ferroláns no minuto 6, rematando unha xogada que iniciou Antonio e prolongou de cabeza a Ekedi. O Ourensán marcou por segunda semana consecutiva. A sorpresa chegou xusto despois do descanso cando o Sanxenxo conseguiu empatar cunha acción protagonizada por City. O Racing reclamara a man do propio central, pero continuou, atravesou o campo e a xogada rematou unha ben nel. Cun disparo cruzado definiu ben ante Paco e acadou o seu quinto gol da temporada. O infortunio do Sanxenxo foi que o empate tan só durou 3 minutos. Os ferroláns responderon a balón parado cunha falta que botou Eber a cabeza do central Alfonso. Este 2-1 no minuto 51 xa foi definitivo nun partido que ofreceu poucas máis ocasións de gol e que se foi espesando co paso dos minutos. O triunfo foi o cuarto consecutivo do Racing, que leva 5 xornadas sen perder. Era moi difícil, pero non imposible. Casi o facemos. Pero bueno, o Racing ven de xogar 3 vitorias seguidas, ven de 4 sin perder, e o Racing de Ferrol. Quedan muchísimos puntos en juego todavía y los futbolistas y el equipo tenemos que ser ambiciosos. Tenemos que ser ambiciosos porque yo creo que hay muchos objetivos todavía por cumplir. O conxunto ferrolán ascende 2 postos na clasificación do 11 ao 9, pero segue estando a 13 puntos do cuarto.